Señor coordinador Eduardo José, y importante también de esta exposición que se inaugurar. Autoridades, amigos y amigas, muy buenas tardes a todos y a todas. Muchísimas gracias por achegarvos hoxe a este Museo Provincial de Lugo. Día no quimos inaugurar a exposición Ben Xosei, 50 anos de Magisterio Cultural 1918-1968. Antes de nada, agradecer a magnífica intervención de Miguel Emero, magnífica intervención musical, e tamén antes de empezar, pedir disculpas por a incomodidade que supoño que estaré sufrindo, sodes moita xente, estades un espacio reducido, por tanto, intentaremos facelo o máis breve posible. Ben, a exposición que hoxemos inaugurar acompañaranos neste Museo Provincial ata o día 20 de maio. Unha exposición para nós moi importante, unha exposición que se basea en tres pilares fundamentais. Por unha banda, grazas a esta exposición, imos coñecer a vida dun ilustre galeguista vinculado a Lugo, como despois comentarei, a vida de don José Ramón de Fernández Xía, coñecido como Ben Xosei, un pseudónimo que utilizaba para publicar as crónicas de Marruecos enviadas ao xornal La Zarpa, no polo ano 1921. Unha exposición que a través da vida de Ben Xosei tamén imos coñecer como era o partido galeguista de Lugo entre os anos 1931 os anos 1936, ao que evidentemente estaba moi vinculado, como despois comentaremos, pero despois tamén a través da vida de Ben Xosei imos coñecer como era a sociedade lucense, como era a vida social, a vida cultural neses 50 anos que antes citaba. En 1918, a data escollida por todos saberes, se celebrou en Lugo a Asamblea Nacionalista, e en 1968, que tamén é unha data importante na vida de Ben Xosei, xa que ten que declarar en favor de tres mozos no Tribunal de Orde Pública, bueno, pois, por loitar un ano antes unha nova manifestación titulada Libertades para Galicia. Por tanto, ese son o período que imos coñecer aquí desa vida social lucense grazas a esta exposición. Pero volvendo a Ben Xosei, realmente esta exposición non deixa de ser un acto máis importante do que denominamos para a área de cultura o ano Ben Xosei. Un ano que comezou o 28 de xuño de ano pasado, como conmemoración como aniversario da aprobación do Estatuto de Autonomía do 36, acontecimento que tamén estivo vinculado Ben Xosei, un ano no que queremos facer moitísimas actividades na que esta estrela a exposición, pero un ano na que xa se editou un reiteiro de Lugo dedicado a figura de Ben Xosei, no que habrá varias publicacións alrededor da figura e moitas máis actividades. Ben, Ben Xosei, don José Ramón de Fernández Xea, nacido en Ourense no 1896, tivo unha vinculación con Lugo clara, na que foi non un período breve, desde logo foi un período moi significativo na súa vida. Estamos falando dos anos 35 ata o 36. E recae en Lugo, pois, por unha vez aprobada a suposición, se era mestre, aprobada a suposición a inspección, de ensino, pois, non recae en Lugo como primeiro paso desa nova carreira. Pero, desde logo, ese docente, ese grandísimo docente que era Ben Xosei, desde logo que ten eses dous anos en Lugo, pois a explosión da súa vida seguramente máis política, non? Ele preside o Partido Galeguista aquí en Lugo, está relacionado con ese presidente do partido na que vive, non? Con ese pole, con Antón Pedroa, con Pedro Pimentel, con Ramón Piñeiro, bueno, pues, con todas esas personalidades da época. El fai un traballo tremendo a hora de organizar o partido en Lugo, en aquel entón. Ele é candidato, Partido Galeguista nas Cortes en febreiro de 2016, traballa activamente no estatuto, de autonomía que se votaría o 28 de xuño tamén de 36. Por tanto, eses son os anos que seguramente máis esplendorosos da súa vida, e son os anos que curiosamente pasa aquí en Lugo. Por tanto, primeira explicación, por que
esta homenaje, esta exposición de don José Gómez Fernández Xea, por esa vinculación clara coa cidade, coa provincia de Lugo. El colleu a guerra aquí escribe pois un diario que bueno, un documento inédito a todo de agora, que nos sirve para conocer esos días tan intensos que se vivieron aquí na cidade. Publicarase dentro de unos meses tamén de área de cultura. Despois bueno, pues se deu o prego de soldo e mandado a Extremadura como castigo, de modo que é un castigo bastante pequeno porque lle podería caer tendo en conta a situación política. Pois xa chegou Lugo coa fama e o traballo, un traballo solvente a nivel cultural é multifacético, ¿no? Como xornalista, como facei antes, como etnógrafo, como arqueólogo, como poeta, como narrador dese bueno, profesión de poliédrico que hoxe queremos de novo pues, dar a crecer a parte da cidadanía que ainda hoxe non coñece esta figura. Bueno, marcha para Extremadura, Extremadura todavía o recordan, a Cáceres, volve a Madrid, desde logo que Madrid sigue traballando, pero arreo na defensa da cultura tamén da lingua galega, ¿no? E aí é onde tamén está en contacto así, de enlace para as novas xeracións de galeguistas, ¿no? Como o grupo Castelao, etc. Pero bueno, prometín no inicio tampouco se me dá moito, porque é comodidade que tedes aí de tempo, tampouco espacio de tempo, por lo tanto, intentarei cortar. Xa lle dou a palabra a don Xoán Ramiro Cuba, pues que é funcionario da institución de Lugo, un gran traballador, e a persoa que coordinou, o que está coordinando, o que é o Arno Xosé, por suposto, foi o coordinador de esta institución. Bueno. Amigos, amigas, eu tamén vou ser moi breve porque isto é mellor velo que comentar, penso eu, a exposición fixo sobre a figura de Ben Xosé e despois veremos a exposición e teremos tempo de demorarnos en algúns detalles dela. O que si quería decir sobre Ben Xosé é dúas cousas que lín en varios escritos de Ángel Cuadrero. Ben Xosé era un home bo. Fole decía que era a mellor persoa que tenía conhecido, que nunca se cansaba de facer favores. Tamén dicía que Ben Xosé falaba sempre en galego, non falaba castelán, a non ser que non lhe quedase outro remedio. E tiña outra cualidade que pone que era o secretario da zona do Partido Galeguista cando Ben Xosé era o presidente do Grupo Galeguista de Lugo e o representante da zona de Lugo no Consello Nacional do Partido Galeguista. Pole dicía que cando Ben Xosé falaba cos mozos, cos facultades galeguistas que había moitos xa organizados e tamén no partido, e con outros mozos, sempre convencía e anortaba, que non é cousa cativa. Entón, dito isto sobre Ben Xosé, sobre a exposición, non direi moito, só que, aparte de ter unha información en panéis como as outras exposicións, ten ao redor de 100 documentos que non están inéditos todos, pero que nunca estiveron expostos ao público, porque están nun arquivo que generosamente non cedeu, que é o arquivo de Xosé da Deputación Provincial de Ourense, e podemos ver aquí nesta exposición toda unha serie de documentos, principalmente da época de Ben Xosé en Lugo, que son realmente dunha importancia histórica grande. E a eso hai que engadir outros documentos que teñen unha orixe moi curiosa. Son os que gardou un militante do Partido Galeguista de Chantada, que se chamaba Leonardo Fernández Souto, que nos sucesos do 36
era o secretario do Partido Galeguista de Chantada, tiña documentación comprometida do partido, o seu propio carné de afiliado, algúns carnés de outros afiliados que aínda non lles foran entregados, prensa, documentación, guardou todo isto nunha caixa. Morto Franco, volveu ao fallado da súa casa, onde aquel estaba escondido, e comprobou que a caixa seguía ali. E legou ya a un amigo seu, o escritor José Luis García, de Chantada, que nos cedeu todo ese material e que hoxe podemos ver. Non vou decir máis nada, despois veremos a exposición e comentaremos o que hai nela sobre a súa estrutura, xa falamos moito estes días, pero hai un capítulo que teño que facer, que é o dos agradecementos, porque detrás desta exposición hai moito traballo de moita xente. Seguro que me vou esquecer de alguén, porque me pasa sempre cando recollamos isto nun catálogo, porque me vai ser minucioso e exhaustivo, e non deixar a ninguén fora, pero quero nomear a todo o equipo que traballou directamente neste proxecto. Na procura da documentación, Iria Varela Fernández, Mercedes Salvador Castañer, Blanca Pacín, na documentación bibliográfica, na transcripción de documentos e na redacción, Iria Mercedes e Brais García, que fixe un esforzo tamén importante na montaxe. No escaneado de documentos colaboraron Diego Núñez, Antón Rodríguez Prieto, que tamén colaborou en outras moitas cousas, nos apuros finais que sempre hai dun proxecto como este. Sen dar máis nomes a todo o persoal do museo, porque todas as persoas que traballan aquí se volcaron con este proxecto e cada un, na medida das súas posibilidades, fixo que puido para que conseguísemos levar isto a bo fin. A exposición non sería posible sin os deseñadores e a montaxe, e aí teño que agradecerles especialmente como souberon captar os aspectos simbólicos que tiña esta historia. O mellor eu contelles un conto, eles creronmo e souberon o poñer gráficamente. Veremos algún detalle, como son nun recanto da exposición recreamos o que son os mobles de Bencho Seix, que a raíz do seu desterro a Extremadura quedan guardados na casa dos seus amigos do Incio, os pais de Marica Campo Domínguez, de Teresa Campo, que están por aquí, ali permanecen durante 5 anos, porque non os puido recuperar até 5 anos despois. Veo varias veces a ver como estaban, a cuidalos, abrir os caixós, ver como estaban os seus libros e os seus papéis. E só 5 anos despois puido recuperalos e instalalos na súa casa de Madrid. Eso é todo un símbolo da vida de Bencho Seix, como son os baúns que aparecerán por aí e os propios soportes dos panéis que teñen exactamente as dimensións, as medidas, as características dun baú. Estas persoas que asinaron a montaxe son Manu Martínez e os traballadores da empresa Tatatá, Cristian Gutiérrez, Lucía Barrios, Javier Vázquez, Elena López e Telmo Zendán. Houve outras moitas persoas que nos axudaron desde que se enteraron que estábamos neste proxecto, achegando documentos, dando ideas: Paco Nieto, Juan Soto, Moncho Hermida, Antón Somoza e moitos outros que neste momento non podo lembrar. A José Luis García, por suposto, que nos traeu o arquivo de Chantada, é lógico agradecer a colaboración da Deputación de Ourense, do seu presidente, do delegado de Cultura e dos funcionarios que atenden a biblioteca da Deputación de Ourense, onde está a biblioteca de Bencho Seix e o arquivo de Bencho Seix, que son Isabel Almuña e José Manuel Gómez. Nestes tempos que se fala mal dos funcionarios, hai funcionarios que exceden con moito as súas obrigas cando se trata de colaborar en proxectos como estes e na súa atención normal aos usuarios. E xa que estamos tamén nestes tempos, unha última mención e remato: nestes tempos sombríos, nos que suceden tantas cousas raras,
Eu penso que se en Galicia houvese nada máis que dúas dúcias de homens, como penso sei, da súa integridade e honradez, as cousas serían moi distintas. Moitas gracias. Presentarvos a dos persoas que tamén utilizadas aquí en Lugo, que son Paloma Lucinde e Tareixa Campo, chegarvos xa para aquí, que van a facer unha lectura dramatizada dun anaco dese diario Derecho 6 que nos conflito contra a guerra civil. Buena Derecho. Advírtese nerviosidade de la xente. Todos quixeran adivinar o pensamento dos outros de saber o que vai notar. Moitas cábalas, moitos presaxios e moito abandono por parte das autoridades que ni toman precaucións ni se preocupan do que pode ocorrer. O goberno civil está cheo de xente que, co pretexto de predecerse para espiar, vai espiar e xirá o que ocorre. Os ali reunidos están preocupados, pero non resolven ren. Confíanse nas boas palabras no honor dos militares. Están apañados. Día 20. Por a mañá chegan os paisanos armados de Monforte para poñer ao lado do goberno e evitar a subestación. De Viveiro, de Ribadeo e de outras partes hai iguales ofrecementos que non se aceptan no goberno civil. Que contraste entre o filo instinto do povo e a cobardía das autoridades. Na mentre o povo corre as armas e se procura evitar a catástrofe, o gobernador confíase na palabra que ainda esta mañá viu o coronel. A meia tarde, e a pretexto de que o armar a xente é unha provocación, os militares, facendo honor a súa palabra empeñada no gobernador, sublevanse e arrastran consigo a Garda Civil, a Seguridade e a Policía. E isto son os que fan do honor unha revisión. Pois sí que está bo honor e a revisión e o exército salvador. O exército salvador destituiu o gobernador e a xente ten un modo feroz. Día 21. Circulan noticias absurdas e hai comentarios para todos os gustos. Sigue o medo e o nerviosismo, a consecuencia do cual houbo algúns tiros pola noite. Día 23. Pola serán, cando andemos a pasear polos cantos, todos hecho un tiroteo que enche de medo a defensores da paz e de Adán. Ninguén sabe de onde saíron os tiros. Pero os soldados, e máis os fixistas, obrigan os transeúntes a ir bailando a muñeira do medo. Nun instante, as rúas fican desertas, e Lugo cae na paz do Campo Santo. Día 25. E este ano Galicia non pode celebrar o seu día, xa que os seus fillos, máis esgrevios, andan perseguidos polos inimigos da nosa terra, atristurados pola nova perda das liberdades que o povo reconquerira. Hoxe, mellor que nunca, puideramos dicir que o poeta chove no meu corazón, como chove en rima da cidade. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do mar, brila entre brecidos. Chove en Santiago, la noite escura, herbas de prata e sono, cobre na baleira lúa, olla soiva pola lúa, laio de pedra e cristal, olla no vento esvaído, toma e cinzado teu mar, toma e cinzado. Santiago lonce do sol, agua da maña en terra, trema nube corazón. Día 27. As noticias que dá a Radio de Madrid son optimistas. A 7:30 falou Victoria Kent para recomendar se organice a recollida de nenos, mulleres e ancianos abandonados. Día 28. Chegaron forzas de Ourense e da Coruña para organizar unha columna que marcha sobre Asturias. Falei con varios soldados
que laiáronse de que os fagan ir a forza para tomar parte dunha cousa que non lle interesa. Van moitos desanimados. Esta desanimación tamén advirte en algúns xefes. Como cosa extraordinaria, e quizás por estar aquí os expedicionarios, podemos pasear hoxe de ca 9 da noite. Esta mañá un feixista díxome que eles non vían ben o distintivo de galeguista. Contestelles que o sentía moito. Día 29. Según Benín, hai en Paradela un grupo de homens de 5 parroquias armados que sostenen a causa do goberno. O frente deles sei que está o páramo de Sarria. Para combatidos hai unha columna de rebeldes con cañón de todo. Sei que están combatindo. Desde Badeo trouxeron 113 prisioneiros. Entre eles, meu amigo Gregorio Sanz, a quen tratei de verse con Gerido. Tamén hai moitos presos de Beiro e algúns amigos. Seguimos coa mesma incertidume, pois todos atribuyen a victoria e todos sin que ganan. Dende logo, moito máis serenidade a virse de parte do goberno. Coas presas, e por iso, esto feita xoutos, deixei de considerar que unha das primeiras faenas levadas a cabo polos falanxistas foi asaltar e esnaquizar os locais dos diferentes partidos do Frente Popular. Estamos moi ben feitos. Nos deixámolos saíles en paz e non nos cuidamos nunca de facer mal nin de meternos na súa casa. E a esta nobleza corresponden iles invadindo o noso local. Claro que cada un ten que cobrar como que nos portámonos sempre como persoas cultas. Eles teñense que comportar como bestas, porque así demostran o que son. Día 30. Velaí vai un episodio que retrata de corpo enteiro os revoltosos. Os carabineiros de Ribadeo, que permaneceran fiéis ao goberno, foron combatidos polos rebeldes que, en maior número e mellor armados, non tardaron en facer os prisioneiros, así como os paisanos que os acompañaban. Cando chegaron a Lugo os militares, foron levados ao cuartel e o feixista que conducía o capitán dos camareros de viñeiros entregoulle ao comandante facioso deste corpo dicindolle coa delicadeza que o caracteriza. Aí tire vostede este flete. O capitán, sin dar destino, cadrouse e saludou militarmente ao seu xefe coas verbas de ordenanza. A la orde de usted, mi comandante. Como sois o comandante? Respondeulle, e para consumar a ignominia, deulle valentemente dúas tarazadas a quil home que era o seu subordinado e o seu prisioneiro. E ainda lle mandou o feixista que o degradase, cousa que se apresurou a facer, si ben logo volveronlle a poñer as insignias por mandato do outro xefe. Episodios como estes honran os seus protagonistas. Día 31. Esta mañá sei que chegaron uns individuos da Coruña que se chaman a si mesmos Caballeros de la Coruña. Se ofreceron a levar correspondencia ás plazas de Castela que están coa facción. Os da Corda fixéronlles un gran recibimento e as nenas aplaudiron fora de sí os seres postales. Logo houve unha misa na Nova, a 11, a que concurriu o máis selecto da boa sociedade luguesa. Calqueira cristiano e seno cuidará que a misa foi para lle pedir a Deus que volte a paz a España e todos despoñan as súas senreiras en vez da patria herida e esnaquizada, pois non foi así. Claro, que eso sería o cristiano e o lógico, mas como aquí non hai lógica senón malas facións, nin cristianismo, senón fariseísmo, o que esta xente bien lle foi a pedir a Jehová, Deus das batallas e non a Jesús, Deus do amor humano, foi que ganase o exército salvador, para que lle salvase a iles os privilexios de sempre. Que longe están estes católicos do amor o próximo que predicou Cristo. Día 1 de agosto, a 7:30 Radio de Madrid, conta da chegada aquí da capital dunha columna procedente de Valencia. A Porta do Sol serve de xente e escoita os aplausos, as ovacións misturadas coas cornetas de tambores da tropa. O entusiasmo é tan enorme que se contase a pesar da distancia a través da radio. Según dio Speaker, o aspecto da Porta do Sol é máis grandioso ainda que o do 14 de abril do 31. Oídense as ovacións, o tapaxe e, por fin, fala este home de un xeito tan emocionado e tan alentador que a min é grande a meus ollos e mandolle dentro do fondo do meu corazón un viva a República, libre de senreiras e de inimigos. Este home que de quen sente sin honor dicía onde que fuxira disfrazado e con cartos roubados. As 2 da mañá despertan unha chamada intensiva
E ao salir, de vestiva, e ao salir, a porta, atopámonos con López de Rego en traxe de artilleiro, que ven pedirnos cartas porque o sacaron da súa casa de Santiago, sin dirigir ren, nin darse tempo a se despedir da familia. Polo visto, lévanos cara Asturias, e o rapaz vai como se o levaran no matadeiro. A min dame lástima, porque vexo que vai a forza e sin fe. Contanos dos horrores que están a facer os rebeldes no Ferrol, onde se encallaban fusilado máis de 300. Isto clama feo. E logo asustábamonos da catástrofe ferroviaria de Ponferrada. Canta crueldade inútil. Dide que en Santiago prenderon o casal a varios amigos nosos. Nunca coidei que fora un delito tan grande o amor a Galicia. O rapaz máis atesturado e nós xa non podemos dormir en toda a noite. Día 2. O enterro do manso celebrado esta mañá deu lugar a un lamentabilísimo incidente que pon de manifesto a conduta desta xente que venen a salvar España. Os asistentes, que nunca foi empregada con máis propiedade esta verba, estaban vivas do fastío misturadas con outras da riba España e con vivas a Cristo Rei, como se Cristo tivese algo que pintar entre estes fariseos que odian o próximo en vez de seguir as doutrinas do que morreu unha cruz por amor á humanidade. Os crististas obrigan os espectadores a que estendesen a man través de chovía e ante reiteradas condicións dos salvadores, un obreiro reaccionou e di un ¡Viva a República! Que seca dixo UHP, o tempo que erguía o piño. Tan enorme delito foi sancionado ali mesmo con dous tiros, un na frente e outro na barriga, que deixaron sin vida e infeliz. O pobre home, día 3, o día pobre, asesinado, foi enterrado de calquera xeito sin que lle permitiran a ninguén acompañalo. Este feito, en nome da caridade cristiana, e invocando orden público. Despois de xantar dalma noticia, decaí orden de detención contra min e contra Fale, e o Piñeiro, e outros galeguistas máis. Continúan as noticias contradictorias, pero a situación non se despexa, e isto está cada día máis perigoso para os que non pensan como eles. Madrid sigue optimista. Día 5. Pola mañá chegamos pais e a Teresa que veñen asustados da bestialidade que cometen os fascistas no Ourense. Dime que asesinaron a moita xente, 11 ou 9, e o Francisco Paradela. A mí non me cabe na cabeza este terrorismo fascista. Pro menos aínda en persoas tan serviciais, tan pouco significadas e tan inofensivas como Paradela. Isto me que se alguén lle fixo mal foi a súa familia. Este rapaz desprendido, simpático e bon, non merecía un fin tan canallesco. E estes atropellos retratan a xentuza que din que vai salvar a España. Canallas, asesinos. Tamén soupe que Alexandre Bóveda está preso en Pontevedra, onde tamén estarán moitos máis amigos. Día 7. Pasei toda a mañá revisando o meu arquivo fotográfico para esquecerme dos horrores da guerra que vivimos. Ante as fotos, revivimos pacíficos e felices días pasados, tan diferentes distes de agora. Non hai como mergullarse na arqueoloxía para aislarse das feiras contemporáneas. Oh, preocupación por identificar esta porta ou aquela inscripción. Por lo menos, non se quenta unha cabeza con noticias contradictorias e inverosímiles. Día 8. A delación, a vinganza, seguidos do crime, están na orde do día. A calqueira badulaca en alfabeto inútil dispón da vida dun cidadán con tal que leve no brazo un recinto que se chama a si mesmo salvador da patria. Pouco importa que o acusado se tome un honrado nin que teña unha conduta crisolada, se se sospeita dir que teña simpatías os marxistas, o talento e o prestixo académico en calquera profesión non somente non se estiman en nada, sino que son agravantes que poñen en maior perigo a que nos teña se os danos a forza. Estima que o intelectual non está comido. Estamos en pleno triunfo do verruguismo e a conciencia entre estes se ata parecer un troito. Día 9.